O verán xa se nota nas prazas de abastos, a chegada de turistas está a impulsar a venda de peixe, mentres que o marisco mantén prezos máis elevados coincidindo co inicio da campaña de varias especies. A venda de peixe atravesa un bo momento neste inicio de xullo. Na praza de abastos aseguran que a afluencia de visitantes está a favorecer e que o incremento do turismo xa se deixa notar na actividade diaria dos postos. Ben, o esperado, polo verán, as ventas esperadas, Ao final aumenta o pueblo, a población e aumentan as ventas, é o normal do verán. Os prezos do peixe mantéñense estables e, segundo a especie, sitúanse entre os 5 e os 10 euros por kilo, unhas cifras que os vendedores consideran asumibles para os consumidores. No pescado mantense todo un poquinho máis ou menos. Hoxe, por exemplo, temos a sardiña a 5 euros, o chincho a 7, o xurel de asar a 6, o xurel grande de forno e para a plancha está a 10, a xarda a 7, o pulpo a 14 e 12 a 6, as fanecas a 8, o que está un poquinho máis caro é a merluza, en torno aos 18, hoxe, por exemplo, está a 18. O rape vai desde 14, 12, 16 según o tamaño. Bueno, a lubina tamén vai un poquinho máis cara, máis ou menos está todo no nivel, A situación é diferente no caso do marisco. O recente inicio da campaña de especies como a nécora ou o camarón fai que os prezos sexan máis elevados nestes momentos. O tema do marisco xa é diferente. Agora acaba de abrir recientemente a nécora, entonces por ahora está cara, non hai tampouco moito, é verdad que fai moito vento norte e tampouco este vento acompaña as pescas. Entonces barata non está, o camarón está polas nubes, e bueno, o percebe, bueno, non está mal tampouco, o percebe está aí nos seus precios de verán, hai un poquinho para todos os públicos, e bueno, a almeja que se está traballando a maioría é portuguesa e o berberecho tamén, porque daqui está bastante cara, hai moi pouquiña mercancía gallega e a almeja, berberecho, casi todo o que ven é foráneo, que a calidade é moi boa, como podedes ver, a calidade é moi boa, pero bueno, casi todo foráneo. Ademais, a chegada de produto está a verse condicionada polos ventos do norte, que tamén influen na oferta dispoñible. Fai moito vento norte, entonces non están pescando como se esperaba, pero bueno, penso que en canto amaine un pouquiño o vento, que volverá un pouco toda a normalidade todos os veráns. A ver, o marisco da ría xa sabemos que de uns anos para aquí os precios son elevados, pero bueno, sempre hai un pouco de cantidad. Estos días quizás un pouquiño menos, porque fai moito vento norte, entonces costanos máis conseguir a mercancía. A nos comprale os mariñeiros pescala, ao final somos unha cadena. Con todo, desde a praza confían en que a situación vaia normalizándose nas próximas semanas e que os prezos do marisco se estabilicen a medida que avance a campaña. Eu conto con que sí. E máis, aínda queda moita temporada, hasta enero, aínda queda moito tempo. As expectativas para o resto do verán son positivas. Agárdase que a boa afluencia de turistas continúe impulsando as vendas e permita manter unha campaña favorable tanto para os vendedores como para o sector pesqueiro.